a distribución a pacientes non hospitalizados
los servicios de farmacia dos hospitales. A resolución de que estamos a falar, dixa unha chega de persoa, da persoa usuaria para estes medicamentos que estaban exentas do copagamento nun 10% do seu precio, con un máximo actualmente de 4,20 euros, conforme a resolución de 21 de xaneiro da Dirección Xeral da Carteira Básica de Servicios do Sistema Nacional de Saúde. Isto significa que se o medicamento custa 30 euros, a contribución será de 3 euros. Mas se o medicamento custa 100 euros, a chega non poderá superar os 4,20 euros. Non hai dúbida que este novo repagamento, este novo imposto á enfermedade, supón unha carga moi importante na economía de moita xente desfavorecida. Persoas que xa non son quen de chegar a fin de mes e outras que xa nin comenzan o mes. Unha medida que vai significar o sacrificio e o sufrimento para moitas persoas, ya que só podemos tratar de indígena, inhumana, injusta, para além de retratar un goberno que actúa a servizo do poder económico. Vela aquí un novo roubo que forma parte dunha estrategia deseñada para facer caixa a costa das persoas máis desfavorecidas. As persoas, organizacións políticas e sindicais, colexios profesionais e colectivos sociais que apoiamos este manifesto, non imos dar por bo unha resolución que deixa fora do dereito á saúde a homens e a mulleres en función do seu poder adquisitivo, que non se justifica mesmo desta perspectiva do aforro para os orzamentos públicos, que non garante que a sanidade en Galiza vai continuar a ser universal e gratuita, pois significa, de facto, a ruptura de todo, con todas as líneas vermellas que garantían a universalidade da sanidade. Non hai, en definitiva, máis camiño que, primeiramente, instar ao Goberno do Estado a derrogar o Real Decreto 243/2012, onde se sentan as bases para a política de copago e onde se recollen, entre outros aspectos, o transporte sanitario non urxente ou material ortoprotésico. En segundo lugar, instar ao Presidente da Xunta de Galiza a que paraliza a entrada en vigor da resolución do 10 de setembro de 2013 da Dirección Xeral da Carteira Básica de Servizos do Sistema Nacional de Saúde e Farmacia, pola que se proceda a modificar as condicións de financiamento de medicamentos incluídos na prestación farmacéutica do Sistema Nacional de Saúde, mediante a asignación de contribución da persoa usuaria e na mesma línea de mandar do Goberno do Estado a derrogación da resolución recollida no BOE do 10 de setembro que establece a obrigatoriedade da achega do usuario para as patoloxías e a carteira de medicamentos fixadas na referida resolución. Para apuntarse podéis chamar a uns teléfonos que se farán públicos estes días na prensa. Entonces ese día, esa manifestación tampouco vai ser o punto de chegada de nada, porque se a Xunta e o Goberno do Estado non desisten da súa actitude, deciden seguir para diante con este repagamento, pois nosotros vamos a seguir movilizándonos hasta conseguir que o Goberno recue na súa vontade. Bueno, nada máis, boas noites.